casos que se aproximan moito á realidade, como este de David Lynch, co que gañou un premio. Tamén realiza diversos traballos para produtoras e revistas, e entre eles unha imaxe de Ferrol no futuro ou unha batalla naval na entrada da ría Ferrolá no ano 1800. Durante o programa de hoxe veremos como Gonzalo Golpe traballa no seu estudo de catabois en Ferrol. A 1:22 minutos, imos ata Ferrol, aquí na revista, para coñecer o artista Gonzalo Golpe, un mozo que leva pintando dende que recorda. Agora dedícase á pintura digital e realiza moitos traballos para revistas e produtoras. Tamén realiza caricaturas, como por exemplo do director de cine David Lynch, que foi premiada e seleccionada para unha revista francesa de arte. Imos ver como traballa Gonzalo co seu ordenador. Eu lembrome cando fui unha vez ao cine, a primeira vez a ver unha película que foi o ET, a película de ET. Eu tiña 5 anos e non sei por qué, pero lembrome que, e me lembrarei sempre, que eu estaba ali a ver esos efectos, a ver esas cousas, e dixen, bueno, eu quero facer isto. Eu me acordo dese pensamento cando era así pequeno, eu quero dedicarme a isto. Facía, por exemplo, no típico, no instituto, os profesores, os alumnos, e claro, cando o profesor estaba explicando, eu pasaba a caricatura de diante para un pouco de risas e tal, e jajaja, non? Pero bueno, a partir de aí, deixei un poquinho de lado ese mundo e empecé coas caricaturas digitales. E teño feito, pois, eso de Gandhi, do periodista Jesús Quintero, do director David Lynch, empecé algunhas de Stephen Hawking tamén. Gústame xente así, que é xente que dices, bueno, pois mira, que personalmente te chama, colla imaxe, e primeiro traballo no que é na imaxe fotográfica, distorsionando pois esa fronte, os ollos, as orellas, o que sexa, e logo a partir dese modelo comezo a pintar a historia. E primeiro hai que ter un concepto general da obra, entón empezas como a aplicar colores planos, aquí vai ir a sombra, a luz, tal, e logo despois empeza o que é como añadirlle a carne, o corpo, a figura, os trazos, o volumen, pois a luz aplica desta maneira. Non me gusta centrarme nun só estilo, digamos. É dicir, o mellor un día, bueno, pois vou diseñar unha especie de nave, vou diseñar un fondo, vou a facer algo que teña unha mensaxe detrás. Eu quise facer unha pintura un pouco clásica, a pose clásica do home espido co manto, e leva pois, nos seus brazos o ordenador, o teclado, como se fora o seu bebé. Entón é unha especie de amor recíproco, home-máquina. Este traballo é unha mestura entre, basicamente, fotografía e pintura digital co ordenador. Fun a Chamorro, que é un monte que está aquí coñecido de Ferrol, e saquei unha serie de fotografías da panorámica inteira. Entón, eso despois co ordenador xunto esas fotografías e empezo a traballar. Inclúo todo eso e pinto, empezo a pintar os edificios, algunhas zonas, o ceo, e sempre empezo a traballar o que é a composición para facela máis homoxénea, o mellor añado un poquinho máis de ceo, as naves, todo eso. O anuncio ten diferentes escenarios. Hai escenarios de montañas, auga, e a escena que eu traballei é unha escena no deserto. Entón, a imaxe original estaba gravada nunha zona de Monte Baixo, de tal. Eles o que querían era unha esplanada tremenda, unha imaxe casi irreal. Entón, collín varias fotografías, unha fotografía de feito dun paisaxe de Marte, para facer esa imaxe irreal. Cando eu pinto no ordenador, sinto esa textura, é como se estivera pintando coa man.